nas nosas redes, eixe non tes solución. Arrastroute a marea ata o noso carón. Non te escondas nas bateas, desde entre os mexilóns. Dale trajo al marido, xa comeza a diversión. Risas baixas, risas baixas, risas baixas. Risas baixas. Rapazada, eu non sei se podedes escoitar o ruido de fondo que temos aquí dentro. Pero isto que escoitamos nós non son efectos de sonido. Son auténticas cañerías de desagüe. 150 metros de tuberías. 150 metros de zurullos correndo libres sobre as nosas cacholas. Xa non é cousa de que esteamos metidos na merda, é que estamos moi por debaixo dela. Isto que vedes aquí non é un decorado, é a realidade do audiovisual. O que imos tratar de facer nós con todo isto é de romper coas correntes do que se fai actualmente en televisión. É por iso que estamos en Internet. Porque xa non dependemos dun contrato, nin de subvencións, nin de sponsors, e moitísimo menos do políticamente correcto. Que se nos vayan preparando os ofendidiños, que estamos arrancando. Este programa está creado, deseñado, idealizado... que digo? Non ten nada preparado. O único que temos é a ODS, unha produtora humilde onde as haxa. Porque todo o material que vexades aquí é roubado. Ou regalado, porque nos chega a Navidad. Fillo, que queres por Navidad? Unha pelota nova, unha camiseta do Messi? Non, mamá, quero un cable HDMI. Meu fillo parvo, un retrasado, non sabe xogar ao fútbol. Nós non temos o presupuesto de Roberto Vilar, nin os guionistas de Buenafuente. E, por suposto, aquí non ides ver cartón pedra, como en Broncano, aficionado. Pero temos a necesidade de descuartizar a puta realidade. De meternos en problemas, en apuros aos invitados, e de que ti botes un anaco rindo e, quen sabe, si ata pensando. Por qué? Pois porque vivimos nas Rías Baixas e apetécenos botar unhas risas. Porque temos un guión que é non ter ningún guión. De feito, non temos ningún puto guión a partir deste mesmo momento. Que vos parece? E, sin embargo, o que sí que temos son actuacións musicais, entrevistas con actores, con youtubers, con políticos, con narcotraficantes, con bailaríns, con strippers. Temos 8 cámaras grabando focos de cine. Temos moita actitude e moitas gañas de pasalo ben. Outros teñen máis cartos, máis medios, pero nós temos máis tempo libre e nada que perder. E iso, amigos, iso fainos libres e perigosos. Porque sen isto non somos nada. Porque os últimos do bus acaban de parir un programa que se chama de Risas Baixas. Vale, sí, bueno, a ver. Igual me emocionei un pouquiño, o guión sí que nos facía falta, pero... xa está, todo listo. Bueno, pois vela, aquí estamos en De Risas Baixas. Tampouco sabemos moi ben o que temos preparado, así que vamos improvisando. Esta é a miña cámara que alumbra en vermello, que cousa profesional, chico. E o que temos hoxe preparado é un futbolista non xogador de aquí... sí! O tipo é campeón galego de balonmán, un apaixonado do baloncesto, pero, sobre todo, o que é un cómico vocacional. Leva 20 minutos agardando na neveira e vai entrar moi cabreado Pepo Suevo. Dios! Dios! Bajo na cona! Dios! Nunca foi tan literal de estar na neveira, me cago en viola. Pero que? Como te conservas? Es un paseo nuevo, Que tal? Moi ben, como estás? Dios, Mas vai, que... No, ti me mandas. 6 bridas
Sepárante da morte segura. Senta modiño, Como 6 bridas. 6 bridas. 6 bridas, Bueno, tío. póñome cerca ou longe, vai haber máis xente? Ponte pretiño. Así, Bueno, cerca. o que vai a vir. Hostia, macho. Aí, a modo. Non, a modo, pero isto polo xeonllos, non polas bridas. Aí estás tú, aí estás tú. Agora chama a grúas Tombelo para sacarme de aquí. A Rui, chamamos a Rui que nos pilla máis preto. Bueno, que Podo tal? quitar as gafas? Non sei, que queda moi guai, sabes? Pero non vexo nada, tío. Sí, podo. Caralludo, toma, pa ti. Pa min? Lévalas. Bueno, pois mire, algo xa sacamos. De, Pepo, que, de onde de ves? diadema. Veño dai do bar do lado. Veño da neveira, onde vou vir? Non me viche aí. Sí, Estou na bueno, neveira. pero antes da neveira ti terás, non sei, vivirás nalgún sitio ou... Vivo cerca de Santiago. Vives cerca de Conoces? Santiago? Sí, Santiago... Moi longe das Rixas Baixas, pero... Sí. Pero, bueno, estamos ben ali. Estou nun pueblucho de 9.000 habitantes, Bertamiráns. Ah, carajo. Moi famoso no boom da inmobiliaria. Pero para ir a Santiago tens que coller coche, tío. Home, claro, pero iso non é problema porque teño un Toyota. Ah! Claro, porque Se me posa huevo, vouche vender todo o que hai. o tipo aquí onde o vedes modelo, imagen, como se di? No, eu prefiro chamarlle padriño. Padriño. Padriño é moito máis xenérico. Eres o non- apadriñado. Non, padriño eu. Apadriñas ti. Padriño eu. Si, teño un acordo, porque, vamos a ver, veño da neveira, isto é moi significativo. No meu chollo hai épocas que estás a rascala con dúas mans, entón, como eu son tirando a inquieto, ando a explorar outros territorios, entendes? Eu creo que a empresa ten moita falta de humor, a empresa privada. É que outro día falaban as vellas, tío. O Pepo anda metido en rollos raros, tío. Anda sempre cambia de coche. Bueno, cambio de coche, vou polo segundo. O que pasa que agora coincide que estuven a cambialo estes días moito por culpa dun pequeno percance que tive en Portugal, pero bueno, non quero meterme aí porque entón xa me empezo a envenenar. Culpa de Portugal ou culpa do coche? No, culpa de algún fillo de puta, directamente, que me rompeu a ventanilla para roubarme as maletas. Ah, pero eso é continuo. Eso é continuo. Sí, eso é continuo. Para mí foi a primeira vez que me pasou. Xa mandaban cerca, Xa mandaban cerca que onde vivo eu xa houbera ali varias entradas. Culpa en- túa. en Ti, bis- cando aparques en Portugal, aparca sempre cos ventanillas baixadas. Bueno, Ahora xa sabes. así é máis fácil, efectivamente. Tens toda a razón. Ou o coche aberto. Vamos a ver, porque ti ves sendo de Ferrol. Veño sendo de Ferrol, sí, señor. E ti levas toda a vida, bueno, toda a vida non, pero casi, bueno, ti celebraches xa 10 anos, agora vas polos 19. Ti celebraches 10 anos de monologuista Sí. intentando batir un récord Guinness. Bueno, é unha forma de falar. Desde logo, eu creo que o espectáculo máis longo en galego sí que é, da historia da humanidade. Porque votamos 10 horas... Sacando o luar. Non, pero o luar dura como moito 4 nun especial. Nós ali votamos exactamente, creo que foron 10 horas, 11 minutos, 29 segundos, creo, Creo lembrar. Pero, claro, no, pensamos o do récord Guinness, pero chamamos ali, e de entrada 3.000 euros, xa. Ah, solo por Xa, inscribirse. 3.000 euros para tal, depois que veña un notario, a ver se el xa decide que é homologable ou non, ou tal, porque ainda podía ser que non fora. Pero despois estuve mirando e resulta que había dous gichos, un neozelandés e un yanqui, picaos entre eles, a ver quen facía o monólogo máis largo. E daquela iban polas 72 horas. 72 horas monologueando, cuidado, Vale. Me cago nos tipos, un chamábase o nome artístico é Bob Marley, como ten que estar. Como ten que estar por de morto e volver coa minha manxa, en vez de tocar ali, a falar, 72 horas. Pero, mira unha cousiña. Claro, Claro, porque cariño Bob Marley, aquí Bob non había truco nin cartón, No, porque ti fuches, vamos a ver, ti levabas o micrófono cando ibas ao cuarto de baño. Equivócame. Equivócaste porque non fun ao cuarto de baño. En 10 horas. En 10 horas. E bebendo aguas que collimos unha mesa, debía ser a mitad desta, enchímola todo de botellíns vacíos. No, eu dixen, eu vou estar con o micro posto, se teño que ir ao baño, vou co micro posto. Pero ao final aguantei, eu creo que foi unha cousa de adrenalina, e estiven as 10 horas encima do escenario. Bueno, tú ves a hora de recoller un premio. Déixame colocar a petaca, podo? Podes Paréceche colocar, feo? home, a petaca é fundamental, senón... Vou enseñar o paquete, senón, onde iban a ir os alcohólicos Déixame, deste país, aí, sen así. petaca. Aí estás, Dios. Córtame sonido, aí. Ai. Mellor? Moito mellor. Quedache mellor dese lado. Sí, verdad? Si calzar para a esquerda neste país está moi ben visto. Porque ti ves de recoller agora un premio. Bueno, quen dibes, eso xa foi en setiembre. Sí. Pero, cuidado aí un momentiño, que temos isto é rigurosísimo directo. Temos aí unha conexión
Estamos intentando recibir imágenes de algo, pero non se ve moi claro. Que me enseñades aí? Neniño, isto está borroso. Está borroso porque cando grabas co móvil en baixa definición non se pode. Que me poñedes aí? Non hai nada interesante. Parece que hai alguén pintando aí. A ver se colou a señal da televisión autonómica de Canarias, por exemplo. No, porque nos emitimos en emisión pirata e isto único que debería entrar sería con Radio Salnés ou algo. Bueno, Radio Salnés non pode haber moito caos aí. Bueno, sabe Dios, iremos vendo. Tivas de recoller un premio ao FETEGA, o Festival Galego de Teatro, ao mellor monologuista. Bueno, gracias a esa ovación público. Ves de recoller un Ves de recoller, hostis, que non fui. Marcaches tú un tosar. Non fui, porque non, bueno, tiña que traballar ese día. Mira, vou facer unha cousa, Pepo, en confianza. Vas deixar a petaca aí para que poida beber eu tamén. Aí, vamos a deixar por aí por ahora, que non, isto non está mal, non, enriquezo decorado, calquera cousa que poñes. Sí. Sí. Marcaches un tosar. Marquei un tosar, bueno, pero é moi bonito, cando podes permitirte o luxo de mandar a alguén a recoller algo no teu nome. Mais si é Aranchiña Treus. Foi Aranchiña, un encanto de moza. Ese día traballaba, tiña outra liada, non contaba tampouco levar o premio. Estuverme dicindo, bueno, intenta vir, entón dixen, pois ao mellor ao final o levo. E decidín escribir así unhas palabricas, mandei a Arancha, porque a Arancha sí que tiña que ir, que tiña función despois, fixo-me o favor de collermo, e ainda non o teño. Eu non quero faltar, Ainda non o teño na casa, o que ven sendo o trofeo, ainda non me mandaron. Non te fíes dela, porque pedinlle un vídeo así, un gag, un sketch, e non me mandou. Non te mandou? Non te fíes. Ai, pois... Non, ela me díxome, falamos en riguroso directo, e díxome que era para collelo ela e leválo para a casa, e xa quedar un día a darmo, pero resulta que parece ser que unha partida, unha parte da entrega dos trofeos, non viña exactamente ben ensamblada. Sei que como que temblaba un pouco e ao mellor era perigoso. E dixeron, non, deixa aquí que o arreglamos e xa nos poñemos en contacto con ele. E precisamente, ainda esta semana falei con ele, sabes, mira, pasa como o trofeo, dixeron. Danos a dirección que che mandamos. Non pasa nada. Sabes, podes quedar con ela agora en xaneiro, creo que agora en xaneiro celebras 20... Se non o sabes, digo xo eu, celebras 20 anos de monologuista. Quen? Tú. Eu, sí. Vou ser Fevereiro, que teño 19. Sí. Non, de feito, a Arancha teño pensado que veña, efectivamente. Sabedes moito, Bueno, investigamos. Para estar aquí metidos debaixo das terqueiras, das tuberías, tedes unha capacidade de información nos vamos facendo... espectacular. É que comprei un ratón destes que teñen rodiña e vas baixando a liña do Twitter e aí está todo, tío. Aí van todo aí. Pero dixo algo deso xa ela. No, dixéchelo tú, macho. O que? Que dixen? Ai, cala, isto mellor non se pode dicir, claro. Isto... Está en Twitter, poderase dicir. Non está en Twitter, non está en Twitter. No, a ver. É que eu busquei na Wikipedia, pero non tes Wikipedia, macho. Teño na galega, que vale, hostia. Hai Galipedia. Hai Galipedia. Home, vos, para que vos estar na Wikipedia do resto do mundo? Para que me chamen a traballar en Salamanca? Que den polo co Salamanca. Aquí non me sale, Veña. Aquí non me sale. Busca aí, Galipedia, Wikipedia en galego. Aí estou. Pero monologuista, animador, guionista... Bueno, superviviente. Que carallo queres? Dá cousa, sí. Sí, es que non temos traballo e dicimos que facemos moitas cousas, non? Si, había un refrán que dicía que o que moito abarca pouco apreta. Eu reinterpretei no como os cociñeiros con estrella Michelin. E eu dixo, a ver si tocando como é, o que moito abarca, a ver se abarcando moito damos apretado na algo. Porque tú empezaste facendo un programa de manga, como lle chaman? Sí, por ombro. Manga por ombro. Joder, no ano 98, tío. No, 98. Akira, como se chamaba? Eso non é manga? Akira, o que dis? Xa me estás metendo na Anakiro. Bueno. Tú empezaste... Anakiro. Falache de Anakiro, e mira para aquí, sí, perdón. Hostia. Eu casi prefería que Barreras para non casarme. Pero bueno, joder. Silvia. Hola. Ei, Oi. Está cos cascos. Que... mira, non podes apagar as luces que me deslumbran os ollos. Non, me deslumbra a min tamén, filla, pero que hai que... Pongan a segunda Non capa. teño as miñas, gracias. Estes Non levan pensades filtro. terminar todo o día aquí metidos, eu teño que limpiar, tío, de verdad, que me tendes aquí no Mira, medio. Silvia, prométoche que 20 minutiños. Este home vai marchar a comer a 20 Barrantes, minutos? o tío Benito. Mira, 20 minutiños nada máis. Joder, Silvia, que hoxe estamos grabando, tío. Eu teño que limpiar. Bueno, pois limpias de impois, non podes pasar ahora, eu que sei, un trapiño aí, Bueno, o violinista de Savoy ou calquera outra cousa. Mira este tipo novo que truxeste, des quen é?
Bueno, este é un tipo que se prestou, iba a ver Luis Zaera, pero non quixo e respondeu no selo o correo. Plan B. O Plan B. Son o plan B, efectivamente. Pois xa te Intento non sinto, declarar nada. Bueno, vos ide terminando Sí, un que pouco teño que axogada. limpiar, teño que traballar, que vos estades no palo rascando os huevos e aquí... Bueno, sí, eso razón non che falta. Pero unha cousa tamén, que teñes que vir limpar xusto o único día que está grabando e usando isto. Tamén, Están na miña casa, na miña propiedade, así que... Home, xa, do que non, manda non. patrona... Efectivamente, tes todo o dereito do mundo, pero eu creo que fuche rebuscada. Vou non deixar aí. Estamos Vou non deixar aí, porque... Estamos de prestado, Traes cada sabes que pasa? tiquismiquis. Que como aquí nunca Ah, pasa, tiquismiqui, no, que eu estou encantado, non pasando nada interesante, ti pa cando ve algo que tal, ven pa cá. Ai, claro, é a típica Claro, leche. non teño nada que Veciños facer. non hai. No, que es moi traballadora, moi traballadora. Si me deixas nada, eu acabo ahora en seguidiña e... De verdad? Sí. Bueno, veña. Moi rapidiño. Mira, se me vas pasar o paño, cuidado co micrófono. No, caspa non tes. Non cae, non que va. Mira, ben. É vin de negro, atrevido, para que destaque. Pero tú levas unha carreira xa desde o 98 que empezaches aí en Anaquiro, Bueno, eso... Ves, algo miraches e non miraches ben de todo. Bueno, sí, porque hai series que non... Vouche explicar as grandes mentiras de consultar información en internet. Se ti pose, eu estuve no programa de Anaquiro, efectivamente, un par de veces. Pero o programa de Anaquiro empezou no 98, pero durou moito tempo. Eu, ao dar Anaquiro foi no 2000. Eu no 98 era portero de discoteca, non era actor, nin cómico, nin guionista, nin... Ai, tires Era que- portero de discoteca e recén licenciado en Económicas. Pero o programa de Anaquiro xa empezaba. Entón, cando ti buscas ali, pois a ver onde salió, no programa de Anaquiro vais poñer 1998, que é cando empezou o programa de Anaquiro. Tamén pasa no Luar. No Luar pon 1992, como iba a estar eu no Luar 1992. Xa no 92 estaba na Olimpiada. E máis, estaba en Sevilla, que eu fixen, era o que iba dentro de Curro. Xa era a mascota de Curro. Pois isto non me vale para nada. Pero xa rompiches outro antes que escoitei desde a nevera. Pero Debías de romper todo. outro era importante, tío. Bueno, unha cousa carai. é que estés grabando. Vale, pero que Silvia, acabamos ahora. É que, sabes que me pasa? Mira, Que vou seguir eu rizando o rizo. Que mellor momento de encher isto de merda que cando está alguén limpando. Vou tirar agua aquí. Mira. Non, moqueta non! De que temos que devolver, tío? Bueno, pero que limpe, o sea, ahora está. Ai, que Outro me día botou a mellor non moqueta. está. Outro día mellor non está, entendes? Porque A non ver, teño, puta, se tuviera un vou chollo de me serrín. cagar na cola. Sabes que me dá rabia non fumar, se fumara me cago en Dios, ainda botaba aquí colillas todo. Ou pipas. O Pipas. caica Juan Tan. Non, pero eu, xa que estás. É que, sabes que pasa? Eu estou un Aproveitando poquinho a acelerado, productividade, Pepo. xente. Estou un poquinho acelerado porque sei que a ti quedaste dormindo cando ves as túas propias series. Bueno, pode ser, sobre todo algunha. Algunha que seiu así gloriosa. Bueno, hostia, pero ti escarbaches, tu teño dito, sí. Rascamos, claro. Sí. Mira, pasoume con Piratas. Piratas foi unha serie de Telecinco. Dios, bueno, chamelle serie de chamar. Aí había moito slow motion, non? Había slow motion, había máis dun imbécil, pero bueno, non vou dar nomes. Resulta que aquela serie, eu tiña os guións, porque eu participaba na serie, e ademais tiña un papel un pouco presente, sabes? Que non quere dicir que... Ai, que hostia, Silviña, me cago en Dios. No, as teclas hai que limpalas tamén. O piano Oiche, meu oiche. toco cando quero. Eso é verdad. Oiche, e dalle ben, frótalle, porque hai algunhas teclas que están negras xa. A ver, venme enseñar ti. Porque algunhas están negras. Non podo tocar o piano tampouco. Bueno, filla, é o que che vou a dicir. Estás na túa casa, miña menina. Che, muller, sí, ti dalle que... Ai, a moqueta quedou bastante ben, con todo. Chega ser viño de Barrantes. Isto é bebible. Que fixen Esto un curso de combustible. limpieza. Bueno, as tazas están recén compradas e sin lavar, tú Cuidado, verás. cando metedes a aguardente blanca, non andades con hostias. Ti non, que ti eras astemio. Son astemio, desde hai 18 anos. Bueno, Piratas. Piratas. Que aquí temos parece que ten o Windows Fala instalado todo, non? Vamos a ver, Piratas, eu tiña un personaxe fixo, entón tiña os guións completos, porque moitas veces nos papelazos que fago eu, mándame a miña secuencia, e non teño máis información, pero aí tiña os guións completos. Hostia, eu li os guións na casa, e dicía, coño, pues isto mola, xa está guai este rollo, esta trama, como chega aquí, tal, está de puta madre. O sea, sabendo que estaba guai, que enganchaba, dicías, bueno, pues vou no ver, agora tío, teño ganas de ver como quedou xa grabado e tal, como está montado. E con esa ansia que tiñes, así con eso, ainda quedabas dormido.
Por qué? Porque, bueno, que Piratas pasou unha cousa moi curiosa. Resulta que Piratas se mandou montada desde aquí polos directores da serie, que eran os Jorges, están moi de moda os Javis, pero aquí teníamos os Jorges, que eran Jorge Coira, Jorge Saavedra. Fixeron, pa min, unha dirección impecable desa serie, co que había, porque tiñamos que facer moitísimo plató, porque, bueno, esas cousas de producción. E estaban montadas ben, con vida, as escenas e tal. E resulta que cando mandaron o capítulo 1 para Madrid, os de Madrid dixeron, como? Xa podamos. Pero co que lle pagamos a Pilar Rubio, nada máis que sale minuto e medio aquí a súa cara, non, isto non pode ser. E entón remontaron todo, o sea, ni siquiera encargaron remontar, colleron eles, pediron os brutos, e remontaron todo, e quedou como carallo, porque lle pegaron unha hostia ao ritmo espeluznante. De feito, hai unha abordaxe no capítulo 1 que eu pasei 3 días no Porto de Vigo, 3 días, a hostias cun especialista catalán de 2 metros, Oriol Tarrida, un saúdo desde aquí, hostia pa aquí, hostia pa lá, veña, recorrendo a cuberta do barco para arriba para baixo, pa. E resulta que cando o montan e vemos a emisión final, só se ve o que pasa na bodega, que é onde estaba Pilar Rubio das Calja de nada. E botamos 3 días grabando desde as grúas, pero unha cousa loca, bueno, daquela non había os drones aínda. Entón era unha especie de ala delta con motor, que iba un cámara, facía un ruido, que aí non se podía gravar texto. Bueno, un ruido que xa tronaba a ría todo de Vigo. E claro, vías aquelo, despois o tratamento que lle dou Telecinco tamén foi maravilloso, porque empezaron emitindo... Eu queríame casar E nós tamén que casaras e marcharas por aí. Mira, vamos facer unha cousa, Pepo. A rapaza non vai marchar. Vai marchar. E nós, entre programa e programa, gustanos tamén, como temos tempo, tamén sacamos as nosas producións, as nosas series, as nosas películas. Sí. E, hostia, estábamos pensando en darche unha oportunidade, tío. Pero nunha película de verdade. Unha oportunidade, hostia, viñame ben. Pero, hostia, non vai ser regalado, meu. Hai que pasar un casting. Bueno, Vamos a facer unhas probiñas aquí a ver como funcionas. vale. Si nos gustas, chamamos, tío, si non, pues, bueno, Dios lo pague. Guai. Ya tiramos millas. Está de, ya le llamaremos, tengo el currículum lleno. Silvia, eso é o das propinas. Veña, vamos facer unha cousiña. Silvia, deixas de dar polo cu un momentiño e botas nun cable. Pa que, ó? Pa nada, pon a miseria, vaste divertido. De gratis? De gratis, carallo. Bueno, de gratis, despois deixamos te limpar, tranquila. Non é alegría, maltrato. cuidado. Non é maltrato para tal como estar dando. Botasnos un cable? Si me teño que desnudar, no. Bueno, Pepo, logo ti, tu vai tocar a ti ese papel. Un momentinho, vamos a botar unha pildoriña, Temos que comer de algo, publicidade ainda non temos, pero este sería o espacio que poderías reservar para anunciar o teu produto. Diante! Quiero saber el Señor, quiero saber el Señor. Pois as cousas están así. Pepo é un home de toda a vida, de xogar a partida de impois e de comer, do fútbol, un macho casto español cabrío que nunca cambiou. Pero cousas da información, dos mensajes do Estado, eu que sei. O tipo ahora quere ser un aliado, quere ser feminista. Que pasa? Que a súa muller, Carmiña, non está ela moi de acordo con iso, porque moléstalle. A tal hora ela é máis machista que el. E non quere que se lle meta na casa. Pa estorbar, no. Rapaces, benvidos ao matrimonio. Moitas grazas, Non vas traballar hoxe, Pepe? Bueno, estaba pensando que o mellor hoxe non vou, porque me debe un par de días. É lo que vas facer en todo o día. Pois pensaba quedar aquí e pasar a aspiradora. A aspiradora? Sí, porque é que outro día estuve cortando as uñas, sabes como fajo eu, que as corto Sí. na cama para estar como... Sí, que salga. Vou nas discando ali, hoxe a mañá, cando me levantei as vin, dixen, parece un pouco cochambre isto. Home, sí. E dixen, joder, pois xa que paso a aspiradora ali, pois... Pero ti sabes usar aspiradora, Pepe. Bueno, Sabes supoño cal que será cuestión de darlle ao botón, on-off, como a maioría das No, cousas. home, no, andate. Téntate no sofá a ver o fútbol, non te preocupes. Non, xe hai fútbol, pero é cativo. Se queres velo ti, prefiro que o vexas ti. Se a mí nunca me gustou o fútbol. Bueno, precisamente, como o partido hoxe é unha merda, que xoga o Real Madrid. Entón, se xogara o Celta, ainda tal, ao mellor ainda o vía, pero o Real Madrid non podo ver. Iso non é fútbol, nin nada. Non queres... Non, espera que che fajo eu, espera, mira.
vouche facer eu a torrada, e máis, que prefires con chocolate ou sin chocolate? Con chocolate está ben, pero... Pois non te preocupes que che fago, este ruido molesta moito, pero... Non queres ir Pero ao bar a ver o fútbol, No, Pepe? quiteime porque Dios, porque teño un rollo aí de que non vou botar máis a partida, entón xa falei cos do bar, dixen, non contedes comigo máis, e non vou ir. E entonces non vou a ir máis a jugar a partida. Atopaste ben, hoxe, queres un paracetamol? No, paracetamoles non los tomo yo. Tomo otras cosas. Non son sabes mucho abrir mejor. a mantequilla? No, iba a cortarla, cariño, my darling. Iba a hacer... Ai, que ¡Yacha! desfeita. No te preocupes, mi amor, que después paso yo a la fregona. No. Déjame el paño, Carmiña, que me pone. Esto es lo que yo tenía que haber hecho toda la vida, darle al paño, querida. ¿Qué cosa? Toma la mantequilla. Déjame el paño, que luego frego yo. No te preocupes, Pepe, no te Disfruta preocupes. ¿Qué te pasa? Estoy nerviosa, ¿viste? ¿Pero por qué? Pero tienes que calmarte, mi dama, tienes que calmarte, cariño. Cuidado, ¿quieres que...? Espera, si quieres, lo bebo yo, que lo estás tirando todo. Y No, home, no. Te lo xa doy non en la me boca, xa como non- los pajaritos. Xa non me apetece a mantequilla, ¿viste? No, preferí mermelada, bueno, pues... Vaite a ver o fútbol, Pepe. No me gusta el fútbol, lo estoy dejando. Ay, Dios mío, qué nerviosa me Quiero estás ver teatro del Centro Dramático Gallego. Esa es ahora la prioridad de mi vida. Y quiero que estés bien, que lo pases bien en casa. Esta es otra mantequilla, te va a gustar. Esta es como la de Marlon Brando. Mira que me... Qué Estás bonito, votando por lo Carmiña. revés. No por lo revés, no. Por ahí, Ay, no, que ya no me bocadito, apetece. Qué rico. Qué rico que me... Es que, guau, si no te comes ese, te vas a comer este, ¿me entiendes? Porque... Ay, cómo me estás poniendo todo, No te Pepe. preocupes, que te lo limpio yo. No te Pepe, preocupes. Te lo Pepe, limpio por yo favor. todo, te limpio todo ya, no te preocupes. No te preocupes, que No limpio te yo. preocupes, Que lo Pepe. limpio yo todo, mira, Pepe, por favor. Buah. No. Ya verás, ya Vaite, verás. limpa garaje, Pepe. O garaje está muy desordenado. No, yo limpio yo todo, joder. Ay, Dios. Bueno, Pepe. es que me voy a taponar las vías. Para que no venga nunca el ave a Galicia. Mira. Tú tomaste hoy la meditación del riego. No, me tomé otra. Mira, váiteme de acá porque ya No me te escucho. Deja esto, joder, que lo hago yo, tía, joder. Pero que tú nunca limpiaste, Por eso tengo mucho No me que sirves recuperar. para nada, Pepe. Mucho Pepe, que no me recuperar. sirves para nada. Estás Come el reventando. croissant, Mira, come el mira cómo me croissancito. puse esta mesa, Pepe. Ay, Pepe. La mesa. Ay, Pepe, la cómo mesa. me pos. Ay, Pepe. Venga, vamos a hacer cosillas, Pepe. Vamos a hacer cosillas, Pepe, sí, vamos. Vamos. Carmiña. Vamos, Pepe. No. Que no. ¿Cómo no, Pepe? no? Si tú siempre estás dispuesto. Sí. Vamos a ver. Cambiaron las cosas, ¿verdad? No es no. Drogadito do carallo. Bueno, Pepo, fiecho que puideche. Sí, non teño moita fe neste casting. Non sei se será algo bo. Pero Nós bueno. chamaremos, de mí Sí. non depende. Nós xa sabes como Pero funciona isto. chamaremoste é certo ou non é certo? Porque cantas veces dinche aquilo de chamaremoste e depois hoste, porque eu, ainda que sexa para un non, eu creo que hai que chamar. Tú sabes que me pasou? Non. Fixe un casting en ficción e quedei esperando, xa te chamaremos, e quedei esperando, pasou un mes, tío. E un día chamanme de ficción e vexo o número de teléfono de ficción e Emocionaches. emocioneime, tío, collo e digo... Sí? Hola, ui, ti eres además Silvoso, verdad? Digo, sí. Hostia, merda, equivocámonos, tío. Que va, sí? Sí, tal cual. Oh, e non che dixeron nada do que pasara coa tua prova? Nada, así quedei. Hostia, non sei como sentarme aquí, tío, sabes? É que... Bueno, ponte cómodo. A idea era que te estuveras máis baixiño, pero tes corpo. Eu teño corpo, pero pódeme poñer máis baixo, mira. Estou moi preparado. ¡Ay, Dios! Eu estou moi preparado, Dios. E se queres que me poña así, ainda estou máis. Ai, podes. No, como queiras ti, podes. eu veño aquí para axudar. Tú veches moitísimas producións, tío,
Pero, que pasa? Que tal eso de dar o salto aí a nivel nacional? Pois depende cal delas. Cal deles? Depende cal das producións. Home, por exemplo, nos vimos agora de facer Fariña, que foi un petardazo, non? Un petardazo que... Pegou un boom en todos os lados que ata pensamos que íbamos renovar vía Netflix, pero... Que lle pero a digan... productora Bambú non quere. Que lle digan do bombazo a Gondar do Grove, tío. Ai, sí. Ainda está vivindo deso. Bueno, non se terá que pagar as costas. Sí. Despois houve outra experiencia, por exemplo, estuvo moi ben, o que pasa que nos quitaron do medio moi rápido. Eu creo que se podía salvar aquela serie, unha que fixe en Telecinco, que iba con David Zamor, que fixéramos con Antonio Resines. Aquí paz e despois gloria. Aquí paces por gloria, pois aí pasaron moi ben. Aparte, aí ten unha anécdota chula, supoño que xa saberás, porque é como es de escarbar. Aí íbamos para facer un capítulo, salíamos nada máis que en 6 minutos da serie. É dicir, a nosa participación acababa antes da cabeceira do capítulo 1. Pero fixemos tanto o subnormal, porque non hai outra palabra para definir, porque eu dixen a David, mira, vimos para gravar 3 días. Eu o que vou facer é pasalo ben, importa-me un carallo todo, porque, quero dicir, menos non vamos traballar. E chegamos ali, soltos, con alegría, e chamarnos para ir a ensayar con Resines. E o primeiro que fixen cando ven a Resines diante foi preguntarlle ao director, mire, perdón, este señor, que é o jubilado que ven a ver a obra, ou é un de prácticas que non se acorda onde vive. En este plan, e a Resines entrou ao xogo porque xa dixo, de onde sacaste estes dos normales? Xa foi tamén... E entón aí xa empezou unha relación de amor-odio. Despois veo o seguinte punto que o director dixo, sodes galegos os personaxes, vale? Entón, verás que en el guión hai alguna pequeña pretensión de galleguizarlo, pero es una puta mierda, porque la guionista es de gallega, no sé de dónde, pero gallega no es. Y entonces, meterle lo que os dé la gana. Dijo, ¿cómo? Que nos dejes improvisar en un ensayo sin trascendencia a 2 monologuistas con 15 años de carrera en ese momento. No te preocupes. Hicimos varios ensayos de la misma escena, no la hicimos igual nunca. Nunca. Pero Resines, el cabrón, no era capaz de estar sereno. O sea, empezaba a rir. Era empezar y la primera gilipollez que le soltábamos a la cara, ya el tío se empezaba a descojonar y ya iba la escena para el carajo. Y yo, mi código, decía, mira, perdona, dile al señor mayor que se centre, que aquí somos profesionales, yo tengo que ir de... A ver, soy gallego, estoy en Madrid, tengo que ir de compras a Galerías Preciados, ¿me entiendes? O sea, vamos a agilizar esto, por favor, señor, céntrese. Y me acuerdo que marchamos del ensayo para probar el vestuario y le decía a Resines al director, a Joaquín Llamas, le decía, Joaquín, la serie es comedia, ¿verdad? Sí. Entonces, hay necesidad de cargarse a estos dos, porque nosotros moríamos en un accidente en el minuto 6 de la serie. Y entonces esa misma tarde, llamaron a mi representante para decirle que guardara fechas en septiembre, octubre y noviembre, que me quedaba. Y nos quedamos fijos. Y llegamos a salir en cabecera, incluso, con un muñequito, porque esa cabecera era como un cómic con caricaturas de todos los personajes y tal, y teníamos caricatura nosotros, que no todo el mundo lo tuvo en esa serie. O sea que ahí estábamos bien posicionados. A forza de insultar a Resines. Bueno, con cariño, y recíproco, era recíproco. Tate aí un segundiño porque están mandando outra vez. Sí. A ver, pero podedes abrir plano, que temos aí? É o que se llama un duplex. Que temos? Un señor con Parkinson dibuixando que... O fillo de parking. O fillo de Parkinson. O fillo do parking. Parking McFly. Sempre pensei que Parkinson era eso, o fillo do parking. Quen é Pepo Suavos, tío? Pois eu. Porque ti como te chamas, macho? Chámome José. Quen dixo José polo equipo? Alguén acertou, non sei se foi Isamel. Isamel acertou. José López Suevos, ese é o primeiro apelido, cun guión no medio, porque é composto, cousa que ven do pasado, de unha mala decisión de un dos meus bisavós. Pero tú eres de Ferrol de toda a vida. Son de Ferrol. E o segundo apelido, Otero, como la bella Otero, que é mi madre. Anda. O bellotero era de Valga, ten cuidado, non te me cueles. Bueno, pero miña nai vai a Valga cando queira, xa levo eu. Que pasa aquí? E entón, bueno, de José Pepe, pero claro, na casa éramos 2 Pepes, sempre dá lugar a confusión. Entón, dixen, eu voume diferenciar un pouco do vello. O máis redondo con o... Eu cambiei, efectivamente, cambiei-me para Pepo, e despois López, pois López non queda bala moi ben, que non é un apelido moi destacado, non? Entón, dixen, pois Suevos. E como López Suevos é moi longo, quiteillo, e agora Pepo Suevos. E así é como se construe un nombre artístico. Sí.
Esto vamos facer un corte desto e sacalo como tutorial no YouTube. Pois mira, Añádelle aí. podémoslo facer, porque ademais faime coña outro día, tivemos unha cea dos 25 anos da carreira. Eu son economista, eu fixen económicas en Santiago, e teóricamente, vou dicirlo de teóricamente, agora facía 25 anos que acababa a carreira a miña promoción. Eu tardei 4 máis, pero levábame ben con eles, e entón fixemos unha cea. E resulta que un deles ocorreuselle a gran idea de facer unhas acreditacións colgadas así como se foran de prensa, pero coa foto da orla de cada un. E resulta que a min, na orla, ponme Pepo López. Eu encarguei que puxeran Pepo Suevos xa daquela, porque López Suevos era moi longo para poñer ali. José, pois ninguén me chama José. Entón dixen Pepo, e despois entre López e Suevos, Suevos. Pois puxeron os cabróns Pepo López, que é o nome como de mexicano. Pepo López, onde está Pepo López? E ainda pensei, dixen, mira que ven a colación, ven con isto. Porque a nivel economista son Pepo López, ninguén relacionaría a Pepo Suevos con económicas, porque ademais na orla non teño barba e é imposible recoñecerme. Vasme mandar unha foto deso, tío, para poñer aquí en miniatura, quedaría aquí, mira. Diego, podesme encaixar aquí? Hop! Aí. Diego pode encaixar onde queira el, que é un encaixador de moito cuidado. Iba a dicir de moito nabo, pero xa daría para malas interpretacións. Miren a cousiña, ti económicas. Eu económicas. Económicas. De ciencias, de FP, de... No, económicas de universidade. Nada, o sea, nada práctico. Bucou, carreira tradicional. Porque tú non sabes, non sei se sabes algo de electricidade. É o único que me atrevo na bricolaxe. Sí? Sí, Pois a pero ver se me pouco. podes dicir se o que vai entrar pola porta agora é corriente ou non é corriente. Soltádeme o Kraken, facédeme favor aí. Ata que me chames polo nome non entro. A ver, Ismael Sobriño, vamos pa dentro. Cóstalle, rapaz, cóstalle. Na puta cona. E tal, home, como estás? Que tal, Pepe? Que hai? Eu non Bueno, vou falar ás persoas porque efectivamente, é un normal hai aquí outro. que... Bueno, Buenas a todos. corriente non sei se Que é tal? normal. Espera un non, momentiño moito ahora, non. Pepe, que ahora vou falar. Vale. porque, Prefires que marche? Sí, no, pero Volvo pa neveira. Volvo pa neveira, Ti farme falta. O que podía marchar era outro normal que anda por aí. Logo son como Sergio Ramos. Ti que é normal que mandes pasar a alguén e nin siquiera lle chaves polo nome, te insulta, che chamache cousas que non son. Ti tens que chegar aquí estando en rollo, non sabes? Así, tá, por eso vou manter a paz. Vale, produción, vou intentar non falar cousas normales. Bueno, a que viñeu? Que me dixeron ainda? Sí, no, é que ahora dedícome ao periodismo. Hasta ver. Ahora, sí, pero porque o periodismo ao final, dime conta que vale calquera, pero non son dos da sexta, No. Eu son dos de rigor. Eu son dos de rigor. Eu tamén Dos de Telecinco pola tarde, sabes? Que teñen todo ben claro. Entón, ben, puxeme en faena, pero aparte investigando, o sea, pero de verdade, Como ten que ser? Está sin molestando investigar. ya con esta. Vou a deixar aquí ahora un momentiño. Non te preocupes, esto nada. Tú ya verás despois. Onde iba? Sí. É que non teño guión nin hostias. Periodismo. Mira onde me puxeron o micro. Eu viña hoxe de camiseta verde, ahora tomade polo cubo de sonido. Porque a miña muller díxome, vaite de verde que vas moito de negro, sempre entiendes, negro oscuro, é lo que suelo usar. Resalta o color dos ollos. Sí, onde iba eu? negro oscuro, espera, sempre. que o periodismo de investigación que fixen un periodismo de investigación, pero aparte así destes de falar así, sabes, non de... Sí, Ok, a ver, periodismo de investigación porque aquí Pepo Suevos. Ti non ceches en Ferrol. Sí. Bueno, bien, vale. Sanatorio San Hasta aí Javier. bien. Xa non existe. É que isto todo dimes e diretes. E al final me dijeron... Naceu en Ferrol, eu investiguei. Pero como a veces non me acordo das cousas, mira, esta é unha boa funda, comprei nos chinos fai 5 anos e sigue durando. Onde está aí? Espera que busco aquí, hai que darlle aquí, non o... Vale. Lo que hai. ¡O wifi! Una madre que los parió. Mal empanada. Que che dea datos? Son nuevos. Os profesionales non... Queres que che dea datos, eu, que os teño limitados? Busquei personaxes ilustres de Ferrol. Hostia. Cuidado. Ahora sí. Cuidado. Bueno, Pablo si- Iglesias. si me- Espera que ahora falo eu porque ahora a miña sección... Periodismo... De investigación. Vamos a hablar. Pablo Iglesias, fundador del Partido Socialista Obrero Español, entre paréntesis PSOE. Pero por que poñen isto así? Bueno, igual. Pablo Iglesias, tío. Pos ignorantes, pa vos.
Non é o da coleta, vale? Porque se fora o da coleta non habría problema, habría pacto, non? De gobierno e esas mierdas todas, mal. Era outro tipo. Era outro tipo. E despois busquei, encontrei outro aquí, bueno, busquei moito, estaba 3 máis abaixo, e poñía Francisco Franco, fíxome gracia, porque poñía aquí, jefe de gobierno, del gobierno civil español, de España. E durante 40 anos, tío, me cago na cona, pero eso que se ten chama- que ter os trienios ese home, eso ten que ser unha cousa de locos. Realmente aí era indefinido Pero o contrato. morreu xoven, joder. Morreu xoven. Bueno, Poñen aquí nos anos 20. Ai, no, 20 de noviembre. Ah, bueno, nada, que teño todo... É que o juifi non vai, non me vai ben. Non vai ben. Poñen aquí Jesús Vázquez, que non sei. Vázquez. Jesús Vázquez ese é o presentador, non? O de plástico. Un de plástico, joder. Ese de plástico. É a miña sección, vale. Oye, Isto é dale, periodista de dale. investigación. Dale, dale, Non sei que dale. mierda le vas facendo hasta ahora. Vale. Jesús Vázquez é sabes este home que vive ali en Telecinco, que lle puxeron un chale ali, porque se non, el non fai o programa, non... Ahora máis, son 4. Non ve nadie. Sí, porque no outro está outro que tamén é así amigo del... Sí. Pero máis de tarde. De que? Perdón, nada, é que teño que centrarme, dixéronme, céntrate. Ti tens que traballar Nin con pa izquierda nin pa pinganillo. dereita, cuidado, que ahora vamos a facer un periodismo de investigación. Isto agora ven a verdade Pepo Suevos. Eu sinto moito, eu quero che ben, pero teño que centrar. Son riguroso periodismo de investigación. Agora sí, amigos, agora vamos a saber a verdade de Pepo Suevos. Porque este home naceu en Ferrol. E pois foi para Santiago, porque diste, home, normal, porque Ferrol só vas ir de paso, se che cadra, porque non hai que vas ali. E o home foi para Santiago. En Santiago xuntouse con toda a camándula. Con toda a camándula. Xuntouse ali, con todos os arcos. Aquí yo lo sé, e andaches por aí, a xangaina, e toda a hostia. Pero ao final de todo, dixeche, entraste en razón, dixeche, me cago en Dios como chava aquí, joder, e fiñeches para o microclima. Miñeches para o microclima, porque ahora vamos a saber a verdade de que hai de certo, que hai de verdade. Que hai de que Pepo Suevos sei que viven cambados. Métemela, porfa. A ver, Pepo. Aquí está presentable. Un home que naceu en Ferrol, vivía en Santiago. E agora resulta que dime que hai unha casa aquí en Cambados que aparecerá el vive aquí agora. Eu pregúntome, será polos papeles que fixo así del de... Porque ten papeles así jodidos, non? Deste de narcotraficante, así un pouco. Ou será por outra cousa? Investiguémolo. Conocedes a Pepo Suevos? A quen? A Pepo Suevos? Sí. Viva aquí, seca. Non temos nin idea, non somos de aquí. Bueno, temos aquí aos taxistas igual algún deles sabe algo. Este seca, conócelo? Sí. Levache algunha vez, non? No, Seguro que non levache, non? que no. Discreción absoluta, para que fixeres os taxistas gallegos, por eso Uber non trabaja aquí. Te conoces este home? No. Non é o viño. Non é o viño. Chámanlle Pepo Suevos. Non me dei conta de la hora. Non é Papá Noel, non? A medias. Temos que deixar entón. Pillámoslo así. No, hombre, no. Yo vivo en San Estaba Miguel. facendo as compras. Vivo en San Miguel. O sea, Papá Noel vive en San Miguel e non sabíamos nada. Non lo sabía, ¿no? Tampouco sabíamos que Pepo vivía aquí. E mira, aquí hai sorpresa sempre, Pues mira tú. Gracias. Podemos facer jo, así. Pepo! Eu sei este home destes que se presentan para presidente ou algo, non? Sí, xusto. Ten así un panzurro. Ten panzur. Pero en cambio deportista. Pero sí, pero o home anda moi jodido. Igual é polo produto. O produto bo de Cambados, témolo aquí. Sabe quen é? Pepe Suevos. Pepa Suevos, ves? Eu xa sabía que chamabanlle Pepas. Pepe que? Pepo Suevos. Non sei, polo nombre non sei, pero sona má cara. É que dixeronme que gustaballe moito o produto de Cambados. Home, claro, aquí o mellor. Eu vi na televisión, pero... Mira, na televisión. É que resulta que agora vive aquí. O tema é por qué, non? Será polo produto, igual. Polo marisco. É que aquí hai un produto buenísimo aquí en Cambados, as cousas como son. É algo caro, pero bueno. É algo caro, sí. Vemos como se corta o produto aquí en Cambados. Como está o polo? O polo en... como está... Pero podo collelo por partes, non? Nunca lle vendeches un polo a este home? Nunca, jamás. Seguro? Seguro. Dixeronme que lle justo o teu corte, Eu xero do lado da vez. A muller deste veciño viña. Vivía ben. Pero vive aquí? No, vive lá por Coruña, por lá vive. Pois dixeronme que vivía aquí agora. No, aquí... Entón vive a muller aquí. A muller tampouco. Que estará pasando aquí en Cambados que nadie quere falar de Pepo? Vivas afora, sí, de Cambados. É porque vivirá aquí? Non se pode decir. Eu creo que é polo produto. Sí, seguramente. Porque aquí o produto é natural. Excelente, sí. Non leva corte ningún. Ningún. Directo como vean.
Cambados é un lugar maravilloso, pero chove tamén de carallo. Aquí podría traballar Pepo, porque un dos produtos que venden aquí, pois todo pasa por aquí, entendes? Os barcos todos chegan aquí, todos co produto, e, bueno, que vos vou decir, vamos a investigar. Sei que vive aquí. Pode ser. Porque a televisión non dá pa tanto, No, eu creo que non, Ten cartos, Bueno, eu creo non que será sí. moito ver tampouco, Eu nos barcos non o vin, estuve mirando... No, os barcos non están. O sea, que non traballa nestes barcos. No, nestes barcos non. Non traballará este home. Traballa Pepo aquí? No, tamén é verdad que o mellor que lle gustan son as lanchas máis rápidas, non? Departamentos. Ao mellor ten aquí un departamento. Apagamos a cámara, apaga a cámara. A cámara. É Pepo. É da televisión. É o da televisión. Sabe a policía portuaria se ve este home por aquí? Non veo este home por aquí nunca. Non, señor. Eu conozco de estar de vacacións no camping alá en San Vicente do Mar. É que San Vicente tamén é moi bonito, Os cartos ten, blanqueará aquí. Por que cartos ten? Donde blanqueará? Usted conoce este home? No. Non é cliente seu, seguro. No. Normal, normalmente nadie nos contesta a isto, pero No. é verdad que blanqueou este ano pasado 3 veces. No. Non blanquea. No. O sea, que nin blanquea aquí tampouco. No, blanqueamos los dientes, sí. O Concello de Cambaos, aquí seguro que saben que é. Estamos preguntando por este home, non sei se sabedes quen é. Sí, Telo que conocer, vive aquí. non sei. Non nos quixeron dar a casa, pero habémosla de atopar. ¿Usted conoce a este hombre? Claro, es vecino mío. Es famoso aquí. Y allá también. Conoce a Pepo Suevos. Seca é veciño daqui da vila. A xente non quere falar. Aquí igual así, igual lo conocen. Hola, jefe. Igual nos mandan aí para fora cagando leche, pero bueno. Vamos a preguntar, hola se puede. Mira unha cousiña, ¿usted conoce a este hombre? It was at this moment that he knew. He fucked up. Non quixeron falar con nós. É normal. Hostia, casi me mato. Outra cousa non, pero deportista sabemos que é. E temos información verídica de que lle gusta o piragüismo. E como podemos ver, temos aquí un remolque. Vamos a investigar a ver se hai alguén que nos poida decir algo. ¿Quién no va a conocer a Pepo? Claro, é que Seca vive aquí agora, Seca. Aí xa me pillas, Pois a mí dixeron que ten unha casa por aquí. E sei. como é moi deportista, porque ele é moi deportista. Certo. Entón fai piragüismo. Home, fará A mí deporte. dixeron que fai piragüismo. Pode ser. Non nos queren decir a verdad. Confidencialidad. ¿Dónde está a casa de Pepo? ¡Pepo! ¿Usted conoce a Pepo Suevos? ¿Non vive aquí? No. Anduvemos confundidos, pensamos que era en Ouviña onde vivía. Ou que vivía con Ouviña. Está Pepo? Igual é este, que é un poquinho máis bonita. Vamos a chamar. Ten cámara. Pero aquí. ¡Pepo! Posiblemente sea esta a casa de Pepo. Ou mellor era a outra. Non o sabemos, pero o que sí sabemos é que vive aquí. O carallo que non encontramos, entendes? Que pensamos aínda que nos iba a invitar a comer. Así que nada, teño unha fame que nin dios. Marchamos. Espectacular. Aquí está o periodismo de rigor, e non a merda que hubo hasta ahora. Ok, entón, tive que vir aquí este home para descubrir a verdade sobre Pepo Suevo. Vímoslo todo claramente, hai xente que non sabe quen hostia puta eres, pero hai xente que sí. Había unha señora que incluso sabe moito de ti porque di que estás jodido. Pero bueno, aparte deso, todos os problemas hasta que a policía, como podedes comprobar. Sí. Por certo, un saludo para eles, pero nada, perdón, a produción é a mierda aquí. Hai que preguntar antes, hai que preguntar antes. Hai que levar... Bueno, centrémonos. Que levar permisos. Ahora sí, ahora ven un momento. Como era a pregunta? Sí, xa me acordo. Que hai de verdad, que hai de certo en que Pepo Suevos viven... Cuidado, atento, isto chamanlle polígrafo aquí. É o polígrafo. O de Telecinco viña carísimo isto, pero... Ten unhas agullas, pero isto... No, pero este é de verdade, fíjate. 1807. Non se disparou desde aquella. Ahora, tamén hai que dicir... Isto pode levar bala ou non levala? É de pólvora, pero queda mellor aí. Porque... Non é pólvora. Centrémonos. Entón, agora vouche facer a pregunta, porque aquí nadie se vai escapar. Isto non é como equipo de investigación de mierda deste que ao principio empeza o programa e parece que o polo está malísimo, pero ao final acaba o programa, non sabes? Ao final vai comprar igual. Non se queda nada claro. Pois isto non. Aquí o periodismo de investigación queda un momento de rigor, de meu sobrino aquí a tope, vaiche preguntar a pregunta clave aquí con su... Con isto. Se dixo que non me gusta, igual disparo. Se ten bala bien, se non ten, vale. Non temos seguro, pero teño unha urna aí cojonuda para as cenizas. Vale. Se non deixaches testamento, nada. Aí vai, a pregunta. Aí, temos a urna aí. Bueno, e non é por meterte presión ni hostias,
Vas pensar, non somos buena gente. Va. Aí estou directo, hostia. Verdade, que pensei que me cortaban. A pregunta é, Pepo, que hai de verdade, que hai de certo en que vives en Cambados ou non? Di a verdade, Pero pensei que iba a ser un rollo test con 3 opcións. Estás temblando moito, igual matas ao presentador. Esa é a resposta. No, a resposta é vivo en Cambados ás veces. Eso son galego. Vamos a ver, teño unha casa en Cambados. Non atopaches, andache cerca, pero non atopaches. Teño unha casa, teño unha casa en Cambados que non é miña, é da muller. Bueno, era unha ruína que había ali, arreglámola, entón desde hai uns anos veño para aí no verán. Vale, pero tampouco me importa, o sea, que decir, xa está, vale, ahora xa me jodeches. Pero ahora xa No, podes... ahora xa está a merda toda, entendes? A mí me dixeches que a mí non vivía, e ahora xa me jodeches todo a mierda, entendes? Ahora que hostia, Paco, isto non é mierda, isto non é polígrafo nin é nada, entendes? Isto é basura, a ver. Vale, me cago na carne. De verdade. Mira, marcho porque... Non é por mal, quero te ver, non quero agora enfadarme contigo, entendes? Xa me jodeu o programa, marcho de aquí, onde se sale aquí? Me cago na madre. Pode de ver, Ismael. Ti aprende o meu nome, Chuso de Arousa, señores. De Catoira, me cago en Dios, que cho tiro, Que é a mesma cousa, tío. Unha cousa, pero este home, me cago en día. Por aquí, Salo, pa fora ou pa dentro, pa onde abres tú? Pa onde queiras, tío, vai Non sabes ti pa onde abres, nevera, vas. Vai, ata logo, raparijos. Sin vergüenza, esta mierda. Dame rabia co que traballou, Traballou que din Dios. Traballou moito, Foi ali preguntarle a miña peixeira onde vou comprar o peixe. Traballou cámara correndo detrás del. Ah, sí? Sí. Sobre todo despois de entrar na policía. 2 días de baixa leva. Bueno, Cambados, a verdade, me debían coñecer máis, porque Cambados, eso, son 5 veráns que os paso ali, pero antes deso botei 6 anos seguidos presentando o Entroido. O sea, durante 6 anos non había opción B. Ben Pepo. E agora non, agora cambiou o goberno. Desde que están outros... Eso arreglamos están outros, acabou o que se daba. Mandamos a Chuso do Catoira pa ali e eso arreglase fora, tío. Pois, que vai cando queira. Pero aquí estou aí parado porque creo que temos aí unha conexión con este tipo misterioso que estaba aí co Parkinson dibunxando, eu non sei, pero creo que temos... Gogue! Está duro de oído. Ademar, que tal? Que susto me destes. Como vai todo por aí? Bueno, Dios lo paje. Estou aquí con Pepo, tío. Tes o debuxo? Acabo de rematalo ahora mismo. Por certo, Pepo, moitos saludos. Que tal anda Ferrol? Hai moito barco por aí? Bueno, penso que sí, que algo hai. Bien, Ademar, como queres que che mande o dibuxo? Faime favor, mándame polo cámara que mo trae cando veña el. Sí? Pois aí che vai. Cojo, que faz, animal? Pola cámara non? Vale, gracias sí, pero quen vai asumir os gastos desto? Son 500 euros, por certo, a ver se me deixades un poquinho en paz, vale? Nada, chao, vou vou seguir dibuixando. Sorte! Bueno, chao, Gogue! Léote mañá no Faro, tío! Cóidate, sou pa Floriano. É moi salado, Bueno, é de mar. Que che parece, tío? Hostia, maravilla. De Floreano, tío. Que maravilla. Que digo de Floreano? É o papá de Floreano. Sí, señor. Do señor Gogue, de auténtico, tío. Pero eso, sacoume delgado, Bueno, Salí puxeche unha roda alrededor do pescozo. Sí, bueno, Fóixelle unha bolla. Pero conócese ben o bicho. Moi bo rollo, porque ademais o tipo regalounos, joder, o violinista de Savoy, a miña de Savoy que está aquí. Íbamos meter unha banda en directo, pero dixemos, metemos a escultura de Bueno, mira, habendo piano xa... Pois isto é para ti, isto é para ti, vamos a deixar, agora vou deixar aquí colgadiño no portátil, non o manques, non o manques, que ten que ir para a miña colección de retratos. Mira ti que eu nunca pensei... tes colección de retratos. É que teño ao final, tío, vou coñecendo un montón de xente que se dedica a isto, me van facendo cousas. Da vila, tenme debuxado, hai un pintor daqui do Salnés, Abel Barandela, que pinta con viño tinto, tenme feito xa algún retrato tamén. Outro chaval que é de Redondela, Chus Guedella, que pinta con Bolivic. Tamén me fixo así retrato, entón, ao final, vou tendo unha galería de superego
De moito nabo. Van todos para miña nai estes, Pero, espera que me está mandando ahora polo teleprompter aquí, polo un mensaje. Hostia. Que pasou? Hostia, macho. Que? Non é de produción, tío. Logo de quen é? De tu médico. Da Diputación. De tu médico. Estar jodido non vou. No, xa o sei. A señora dixo que estaba jodido, pero non sei que información ten, porque a miña cuota de autónomos debíame devolver inteira, porque non vou ao médico nin... Dios, debo dir 30 anos sin ir ao médico. Pois teño malas noticias para ti, Pepo. Que me estás contando? Chegamos ao final do programa, a nos encantounos ter aquí con nosco, joder, fixéchesnos un favor da hostia, non sabemos se chamarlle episodio piloto ou episodio primeiro, eso depende de producción. Bueno, os da Guerra das Galaxias tampouco sabían, mira, a la van novia. É podre de cartos todo. Pero vamos a ter que pichar aquí a programación. O que pasa é que esta información que me chega aquí da tua doutora é que che quedan apenas 24 horas de vida. 24 horas de vida. 24 horas e estás consumindo xa, despois de estar con chuso de catoira, consumiches 12, tío. Sí, entonces, vamos a partir da idea de que vas a morrer mañán. Bueno. De verdad, Pepo, para nós fixeches un grandísimo favor de estar aquí hoxe. Iredes ao velorio, polo menos, todo o equipo. Levámoslo, dixémosle, tes carta blanca no bar e pideu un té verde. O tipo é un concienciado. Entonces, estamos moi agradecidos, moi contentos de que estuveras aquí con nós. Un forte aplauso para este home. Bueno, si o queredes dar. Aplauso para vos, por favor. Que tamén o pasei. Antes de nada, joder, é que pidín unha peceira, tío, pero isto, nos vivimos de aportacións das nosas casas, das nosas familias. Impredecibles, que lle chaman. E se quixeras votar, por ahora está... Se quixera votar que? O que teñas no peto. Vale. Que levas no bolsillo? No, a pouco levo. De cartos, queres dicir? No sé, dame igual, cartos, pode ser unha entrada, pode ser un bolígrafo... Home, pode ser a chave da casa de Cambados. Hostia. A chave, pero non sabedes onde é. Bueno, mandamos a chuso. A chave do Toyota. O Toyota, que logo danche outro. Espera que tal... Toyota, o wasabi ese. Pero o wasabi vai por contraseña. O sea, me lee los ojos. Espérate, el outro. Tengo aquí unha copia de la denuncia de me parece de allá de Portugal. Bueno, mira. Pa dentro. Bótanos a denuncia, machiño. No, porque me fai falta para reclamar os cartos. Bueno, €1, queda inaugurado o bote das propinas. Espera. Espérate. Vou ser máis generoso todavía. Teño cartos, Dios. No, eu son como os ganadeiros. O ferro, aquí. E levaos... 20 bastos. Mira. Se me caen por el suelo. Date de conta que os ricos sempre levan os cartos sueltos no bolsillo. Sempre hai que leválos aí. Sí, porque a carteira, ao final, amontónase. Estaba buscando, porque hai, así fajo dúas misións, unha humanitaria e outra é que hai un billete destes que está pegado con celo. Sempre me dou mal rollo. Vai para aí o billete con celo, ó carai. Non vos fixastes a cantidade, verdad? Era de 500. Está dicindo Ismael que porque lle parece pouco, pero bueno. Era de 500. Pepo. Dalle Ismael para a gasolina. 12 horas estás consumindo oxígeno, tío. Mira, vouche dar unha opción. A 12 horas dou-vos todo, para que o quero. Quero que trascendas, tío. Quero que deixes un último mensaxe para a túa familia. Hostia, a ver, aquí me techedesme dúas tarxetas, tío. Quero que deixes unha mensaxe para a túa familia, para a túa xente, para o mundo, tío, para o público que non te van a ver actuar nunca máis. Porque hoxe actúas en donde? En Ourense? Xandreixa de Queixa. Xandreixa de Queixa, vai ser o último bolo. Pero a túa despedida... A mellor xa non vou, vai a ser aquí. Xa vedo que morro mañá, igual voto fodendo toda a noite. Tesme aquí 3 oviños. Sí, non, por as cousas, comendo e facendo cousas placenteras. Eso é que como a científica que morreu coa bata posta. Mira, tes que elixir un sobre destes, e sobre este sobre vas meter que soltar toda a merda que che apeteza, porque este micrófono é libre. Este programa é libre. Quen agarra o micrófono, quen ten o foco, quen ten a cámara, é quen fala. Ninguén fala por ti. Vale? E esta é a túa última mensaxe antes de finar. Pensou ben, filliño. Elixe color con cabeciña, Color con cabeciña. Non está fácil. Non está fácil. Bueno, eu creo que vou coller, o fácil sería o fucsia, porque estamos nunha época de moita volta cara ao rosa. O azul xa parece que queredes que non o colla porque se identifica con un certo sector do país. Como resulta que a miña muller me regalou unha mochila estes días, dese mesmo
laranxa que tes aí, exactamente o mesmo tono, creo que vou coller ese. Este? Sí. Sí? Sí. Hostia, pois trago cacho este meu. Dalle aí, lea aí, Trago lea queime. aí. Non leas nada, non leas nada. Tes aí unha marquiña meu, nós quedamos moi contentos de que estuveras aquí con nós, unha pena que fines tan pronto, ainda che quedaba vida dentro do corpo, e sinto polos que teñen que cargar co cada leito porque xa puideches. Bueno, que me deixen que me apodreza un pouco, según mangando cachos de carne que me enterren xa, non máis que nos osos, é máis fácil. Pois aí tes unha marca, meu meniño. Moi ben, canto tempo? O que ti queiras, tío. Tampouco te pases, 1 minuto, 2, 3. Minuto, 2, 3, bueno, vamos, e isto, levo, non o levo, deixo aquí. Podelo tirar xa. Toma as gafas, que antes facer falta, porque cando vou eu na incineración, vai, chavalada do mundo, poñénese sobre tiranía política, eu vou morrer mañá, teóricamente, eso me vai impedir ir votar, porque isto está se grabando a día 9, xa sei que, como isto se vai repetir 1000 veces, importa un carallo a temporalidade, pero xa non iba a ir votar mañá, porque estou ata os collóns dos fillos de puta que nos andan a manjonear. Non quero dicir que todos os políticos xa unha merda, algunha excepción haberá. Eu teño coñecidos políticos, quero os ben, pero realmente, se estades aí para chupar e de tomar polo cu. O sea, a política é unha cousa vocacional, vale? Hai cousas que son de todos e hai que gestionalas, pois para iso estades aí, non para chupar, non para facer borricos, non para usar tarxetas black, e non para meterlle a xente na cabeza unha cultura do pelotazo de que aquí canto máis tes máis vales e que canto máis podes roubar, tes que collelo todo. Hostia, porque non é así? Eu teño fillos, e a min cóstame un huevo explicarles que hai que traballar, que non se trata de afiliarse a un sitio, que che escollan, que te metan nun concello, que despois todo para ti, e de cada cousa que aprobes, para ti un 5%, un 10%, o que sea. Ide pa a merda. Ide pa a merda, ainda por riba, non sodes capaces de chegar a acordos entre vós, de mirar todos pola causa común, ide tomar polo cu. Entendedes? Eso está outra cara. E agora facedes outras eleccións. Que quere dicir? Que votamos mal nós? Votamos mal nós. Ahora que, con esta mensaxe de que hai que volver ás eleccións, quere dicir que hai que volver votar, pero distinto. Non vos valeu o anterior. Teño que cambiar eu, cambiad de vos, fillos de puta. Esta, a única maneira de arreglalo é coller a todos os que están e decidir que non valen, porque non foron quen de cadar maiorías. Carretera, outros novos. E consello, xa sendo un pouco profundo e reflexivo no tema da puta política, que conte dunha puta vez o voto en blanco, a abstención. Se hai maioría de abstención, se a xente non vai, é porque non valedes nin para tomar polo cu. Vale? O sea que para a vosa puta casa, as achar nas leiras e que veña xente nova. Porque é o que os que estades agora, non me caso con ningún. Ide á merda. E nunca nada mellor que esta cañería de fondo sonando, como desde o principio estamos debaixo da merda, e aquí queredes que xigamos, pois eu vou escapar. Total, me queda un día. Ala, un abrazo. Quedache a gusto? Quedei a gusto. Podo facer cos outros sobres. Pepo, moitísimas gracias. Gracias a vos. Un placer terte aquí. Foi meu, bueno, levar esta maravilla xa non che digo nada. Podía vir enmarcado, pero claro, non pasaba pola cámara. Non pasaba pola cámara, tío, ese é un problema. Tamén podíamos ter comprado unha carpetiña, pero... Hostia, con jabalí, estou me dando de conta. Mira co deporte que é o fajo, que pouca xustiza me fai o cabrón. Bueno, echa vida así. Sabes o camiño de volta, non? Ademar, sí, se non vou para Cambados, que ali me conocen. No último caso, pregunto, a mí é mellor que a outros, que non me souberon dar coa casa. Pois nos deixamos aquí, pero non é final do programa, porque temos que saber máis da actualidade, que será el tempo pasado cando vexades o programa. Así que, dentro... Unha actualidade eterna. A unidade censora de Instagram denuncia a foto dun cocido galego por incitación ao odio e alto contido de violencia gráfica. Non temos certeza das inclinacións veganas do censor, pero según declaracións dos propios ingredientes, o trato é exquisito durante a elaboración deste plato tan codiciado na nosa gastronomía. En todo caso, temos un documento que podería acreditar que a violencia provén das aboas que tratan de enchernos o bandullo durante as comidas dos domingos. Pasa pa mesa e como canto te poño, Un asasino condenado a cadea perpetua morre, revive e agora pide ser liberado. Ao parecer,
No transcurso do ano 2015, en Aiagua, concello de Cangas, sufreu unha parada cardíaca que o levou á morte durante preto de 15 minutos. Logo de ser reanimado, tamén preguntou se quedaba cancelado o contrato con Vodafone. A princesa Leo e a infanta Sofía almorzan en envases reutilizables. Todo un exemplo de reciclaxe a familia real que levan reutilizando a súa xenética dende o século XIII. O Papa Francisco anuncia a introdución dun novo pecado, o ecocidio. Un pecado culinario, Balbino? En absoluto. O señor maior que vive no Vaticano pretende que os atentados ecolóxicos sexan considerados dentro da doutrina da Igrexa. Pero non se detén aí a cousa, certo? Moito. Según rumores, estúdase tamén a posibilidade de incluir a tortillas en patacas, os calcetíns tobilleiros, conducir a 50 por autovía e os madrileños dicindo cuánta riqueza mentres miren os muxes. O alumeado de Vigo alcanza cotas internacionais ao entrar en conflitos intereses do showman Abel Caballero coa activista Greta Thunberg, a que está sempre zumba que te zumba. Tras a afirmación de que nevará na cidade olívica durante os vindeiros meses, a activista reclama ao alcalde pola súa insensibilidade hacia o medio ambiente. How dare you! Pola súa parte, o polémico alcalde recrimina a nena que se quere ser útil para a sociedade vai a apagar os incendios de Amazonas chorando. Le doy al botón e clac. E ata aquí as noticias da actualidade, as Chorri News, porque se buscades veracidade, apaga a televisión. Gustoume, fano ben os rapaces. Vaya, está moi ben. Bueno, é os gordo ese que, ao final, que fai deporte ou non fai deporte. Se vos gustou, compartídeo e dalle a me gusta. E a campanita. Caiches nas nosas redes, eixe non tes solución. Arrastroute a marea ata o noso carón. Non te escondas nas bateas, deseche entre os meses